hai moitísimas noticias que contar, pero claro, nós podemos contar todas. Entón, o que tivemos que facer foi resumilo en 5 que consideramos aquí quizáis as máis salientables. Así que, nas súas casas e aquí no público, vexan estas imaxes. A ver, vexanas claramente. Quen creen que se agocha detrás destas imaxes? Doulles unha pista. A persoa coñecida é a que ten o pelo longo. Aí a temos. Sara Carbonero. Sara Carbonero, dirán vostedes, e que vai facer a Galicia? Pois resulta que o fillo que ten con Iker Casillas pois vai xogar un torneo de fútbol 7 a Ribadumia. Entón aproveitou para visitar Betanzos, supoño que comería a tortilla, a Torre de Hércules, aí apreciaron o fermoso faro romano que ten a cidade da Coruña, e despois tamén estiveron por Santiago de Compostela, porque xa o dicía Cunqueiro, Europa construíuse camiñando a Galicia, non ia ser menos Sara Carbonero que a súa nova parella, pois aí estiveron disfrutando moito de Galicia. E agora, miren a seguinte imaxe. A ver, unha actriz, como están vendo, de Armas Tomar. Ana de Armas visita Galicia e puidoselle ver por Mugardos. Agora mesmo está rodando unha serie internacional que se chama Safe Houses, se non lembro mal, e vai estar todo o verán visitando, pois eso, Mugardos, algunha zona, pois, o Cabo Ortegal, estará por Malpica, estará por Estaca de Bares, así que se ven a unha muller que se lle parece a Ana de Armas, probablemente sexa Ana de Armas. Eu o que lle diría sería que vai coñecer gran parte da costa galega, pero se o que quere é coñecer costa de verdade, que veña a Becerreá, a Fonsagrada, que aí é todo costa arriba e aí non vai ter problema ningún. E imos entón que a seguinte noticia que nos chamou moito a atención, que foi que Borja Iglesias, o xogador compostelán, está convocado pola selección española para xogar o Mundial de Fútbol, que se celebra este verán, pois, en Estados Unidos, en Canadá e en México. Así que estaremos aquí agardando a ver se o futbolista do Celta mete tantos goles como na Liga ou polo menos algún que nos dé a vitoria. E non só iso, non imos falar soamente de fútbol, tamén temos que falar de moda, porque Loewe, a marca española, anunciou que estará os vindeiros 4 anos vestindo tanto a selección española de fútbol como a selección feminina de fútbol, é dicir, a masculina e a feminina. Así que estarán ben vestidos. E a seguinte nova. A seguinte nova ten que ver con Marta Ortega, que, segundo a revista Fortune, é unha das 100 mulleres máis poderosas do mundo. Atópase na posición número 25. Dende aquí, eu estou por asegurar que no ano 2027 tamén seguirá nesta lista. Sobre todo destacan como se soubo, pois eso, como soubo adaptarse ao momento no que a moda rápida que ven, pois de países como a China e demais, pois fixo que a empresa que seguise crecendo, que é moi importante. E imos rematar cunha imaxe que seguro que ao público de aquí lle gosta moitísimo e nas súas casas tamén, porque a mí sempre me dixeron: os bois tiraban os carros. Bueno, pois agora parece que na zona de Oia son as bicicletas que tiran dos paxaros. Aí ven, en Oia, unha imaxe canto menos graciosa que demostra que a realidade sempre supera a ficción, porque xa me diredes vos en que momento se che ocorre coller a bicicleta, atarlle unha correa ao paxaro e levalo por aí voando. Así que nada, maravilla. Eu con estas cousas, a verdade é que xa non sabe un nin que pensar. A ver, Laura, que pensa por aí o público sobre todo desta imaxe? Entre Ana de Armas e un paxaro con correa, con que se quedan? A ver, con que vos quedades por aquí, chicos? Con paxaro. Con paxaro. Por unanimidade con paxaro. Ibache decir, Galicia está de moda que ven todo o mundo, mulleres poderosas, pero aquí aplaudiron o paxaro. Aquí nos quedamos con eso. Dende logo, máis vale paxaro na man que sento voando. Voando, é verdad. Dende logo, que maravilla.